A ver, veña. Xa me enseñou miña abuela, miña nai. Era unha rapaza, iba á escuela. E despois íbamos moer, porque queríamos moer e ir con meus pais ou con miña abuela para remexer no muiño. E así seguimos. O muiño úsase para os animales e máis para a xente que agora non se cose pan de millo, pero antes chamábamos boroa, que non lle chamábamos pan de millo. Primeiro hai que plantar o millo, despois apañalo, secalo ben seco, debullalo e levalo ao muiño. O muiño moi, fai foriña, nós chamámoslle foriña. Unha é máis fina e outra é máis brava. Máis brava ten que ser para os animales, é máis fina, pineirábase para empleala na boroa ou na empanada, onde se quixera, ou nas papas. E agora xa non se moi porque xa non se botan as leiras. Non habendo maíz, non habendo millo, non habendo quen traballe, non fai falta o muiño. O futuro é acabarse. E agora para os animales, algúns compran pienso, xa compran foriña moída ou cachada ou deso, e xa la vai, xa non ven. É o que hai.